Poñen en escena o famoso e coñecido conto Os músicos de Bremen. Vexamos que grandes actores son. Un aplauso para eles. Había unha vez un asno que traballaba nunha granxa. Cando se fixo vello, o seu amo decidiu leválo ao matadoiro. Pero o asno, que era moi listo, descubriu os seus plans e fuxiu da granxa. Entón, pensou ir á cidade de Bremen para facerse músico da banda municipal. Polo camiño topou uns cans e lle preguntou: Amigo, por que corredes coa lingua fora? Porque somos vellos, e o noso amo quería matarnos. Compañeiros, vinde comigo á cidade de Bremen e faremos os músicos da banda municipal. Eu tocarei a guitarra e vos os tambores. De acordo, amigo, imos xa. Ao cabo dun rato, o asno e os cans atoparon un gato chorando. Miau, miau. Compañeiro, por que choras? Como xa vos vello, miña ama queríame afogar, por iso escapei da casa. Pero ahora non sei como gañar na vida. Morrerei de fame. Miau, miau. Non te preocupes, a túa historia é igual que a nosa. Ven con nos á cidade de Bremen e faremos os músicos. Un pouco máis adiante, os animais escoitaron un galo que cantaba. Parecía que ia romper a voz. Kikiriki, kikiriki, que injusticia! Traballei toda a vida despertador por as mañás e mañá pensan facer unha sopa comigo, pois ahora cantarei ata que me morra. Kikiriki, kikiriki! Pero, home, non tes cerebro debaixo da crista. Ven con nos á cidade de Bremen e faremos os músicos da banda municipal. Pero a cidade de Bremen estaba moi lonxe e fíxose de noite a medio camiño. Os 5 músicos decidiron pasar a noite xunto a unha árbore. De súpeto, o galo berrou. Amigos, vese unha